Que hai, Ralle Rei? Meu, xa me tarda que chego o partido do Benres. E a túa cabeza que? O médico dixo que tiñas un coágulo do tamaño dun pomelo. Outras 5 conmocións e morres. Debíalo tomar con calma. Non lle fagas caso, Ralle Rei. Austin. O señor xa non son un fenómeno. Xa non é ningún fenómeno. Xa sabe de lo que pasou a última vez que convocaron a Jake. Oi, Malik, podes meter máis dos libros un momentiño? Claro, como non? Son o típico rapaz negro. Supónse que me teño que manter á marxe da conversa e dicir cousas como merda, irmán, e non me fodas. Esta que fai aquí? Graduosa verá xa 4 anos. Hola, Jake. Catherine. Podo che preguntar algo? Por que cada vez que lle digo a un tío que me meta por onde queira, acaba meténdome polo cu? Merda. Esa é demasiada información para min, Catherine. Oh, non, Jake. Demasiada información sería dicirche que despois de que acaban sempre lles boto unha boa cagada. Irmán! No peito. Home, non me fodas. Priscila, por fin chegas. Jake, necesito té para F contigo. Ah? Necesito tempo para falar contigo. Ah. Deus. Eu entendinte perfectamente, Priscila.